Se algo compre salientar do cumio do G8 celebrado en Italia o pasado mes de xullo son os escasos avances rexistrados para encarar os desafíos mundiais. Tanto é así que medran as expectativas pesimistas respecto ao futuro deste clube de países ricos, confirmando que xa non é o foro axeitado para abordar a análise e perspectiva dos asuntos internacionais. Non houbo nada concreto en relación á crise financiera internacional e no eido climático pouco máis fixo que botar balóns fora para que sexa a conferencia de Copenhague a celebrar en decembro quen decida o futuro do protocolo de Kyoto. As metas anunciadas de redución das emisións de carbono son pouco creíbles e adoecen de numerosas lagoas. Por outra banda, respecto ao compromiso con África, esa nova achega de 20.000 millóns de dólares durante 3 anos para contribuir a paliar a fame, elude o problema de fondo, o futuro dos subsidios á agricultura nos países industrializados. En suma, pode concluirse que non houbo progresos sustanciais, nin en materia de cooperación sur-norte, seguridade alimentaria, comercio mundial ou cambio climático, temas todos que figuraban na axenda. O diálogo e a cooperación entre o G8 e o G5, que agrupa a 5 economías emerxentes, India, China, México, Suráfrica e Brasil, e a ampliación dos temas de interese bilateral, ata agora limitados á innovación, investimento, enerxía e desenvolvemento, abre expectativas para unha maior integración de ambas estruturas, dado que case todos asumen que o G8 non pode aspirar a resolver os problemas mundiais e precisanse foros nos que participen todos os mercados emerxentes importantes. Compre abordar os problemas mundiais de conformidade coas necesidades globais e buscando un novo equilibrio entre os intereses dos países desenvolvidos e en vías de desenvolvemento. O G8 sempre foi obxeto de cuestionamento dende que se fundou en 1975. O seu predecesor, o G7, dominou durante moito tempo a economía mundial antes da década dos 90, amosando unha capacidade de influencia sustantiva nos asuntos políticos e de seguridade mundiais. A mundialización e a aparición das economías emerxentes sucediron dificultades engadidas para poderem manexar os problemas globais, decrecendo as súas posibilidades de tomar decisións efectivas sen ter en conta aos países en vías de desenvolvemento. En Italia, tanto Xapón como Estados Unidos e Canadá amosaron nulo interese na reforma, mentres Francia, Reino Unido ou Alemanha urxían a adaptación do G8 ao século XXI. A participación nestes cumios dos países en vías de desenvolvemento, convidados nos últimos anos a reunións de diálogo co G8, fortaleceuse co proceso de institucionalización iniciado en Heiligendamm. Nesta edición italiana do G8 ou do G8-5 participaron un total de 39 países que representan o 90% da economía mundial. Sexa o foro que for, debe ser máis representativo e nel deben predominar as relacións de igualdade, reflectindo de forma equitativa as preocupacións tanto dos países industrializados como en vías de desenvolvemento, con posibilidades de maior participación e expresión, sentando as bases dunha configuración mundial certamente orientada a asumir o pluralismo e a democracia como fundamentos irrenunciables da nova orde.